Pareceme ben o título desto, que é Atoparnos. Porque todo o que lembramos e todo o que puxemos en riba da mesa foi cousas que estaban por aquí, que estiveron en algún momento, as persoas que estiveron en algún momento, pois deixaron unha pegada na nosa vida, na nosa evolución. Unha forma de reunirnos todos, de recordar cousas de cando éramos nenos e non tan nenos, e de aprender cousas novas. Non tiñamos imprenta, non tiñamos unha máquina simple de escribir. Falar, conocer puntos de vista, saber cousas que non sabías, pois levo vivido moito aquí, o sea, vivido moitas vivencias, non residir, pero vivencias teño moitas. O es gente que es muy simpática y están así muy abiertos, se ríen mucho, se lo pasan muy bien. Entonces, pues nada, está muy bien estar aquí con ellas. Aparte que yo creo que sí que les gusta la materia del trabajo, recordar y recuperar, les gusta y también les viene bien así hacer ese buceo. Cando un era neno tampouco se acordaba se acorda de moitas cousas que agora a medida que vas falando con outras persoas e que vas pois vas recordando. A carteira que hai agora de xogadores de voleibol, gracias a... Eu cousas daqui de San Saturnino, parte delas non conocía, a historia, claro, porque eu veño de outro concello, leo varios anos en San Sadurniño, pero parte desa historia non a conozco. Entonces, a través das compañeiras, pues, conocín outras historias de San Sadurniño. ¿Y dónde estaba? Aí, ao lado da capilla. Por aquí estaba o palco e por aquí estaba o mercado. Eu recordo eu, Cousas como cantar en liña, como cando o cine, o de Saraivas, cando había os bailes, que xa casi non se acordaba, bueno, todas esas cousas que xa estaban así un pouco aparcadas, por decir así. Cousas que non é só o último que temos experimentado, sino cousas que deixaron realmente un impacto na nosa evolución como persoas e incluso como veciñas de San Sadurniño. A xente son as que van marcando os povos. Esas son eu. Ai, mira, con la vaquiña. Ai, que linda. Me gusta pintar, por exemplo, pero eu non sei pintar. Rímonos moito cando tivemos que pintar a compañeira de enfrente, entonces salieron uns churros que eso, pero é algo que se pode aprender. O do baile está moi ben, me gustaría aprender algunha cousa máis. Se pudera facer algo de algún corto, algo de teatro, algo de eso, pues tamén me gustaría hacer. A min contaronme que lles gustaría facer teatro. Me parece un buen puente para gente que no ha hecho cosas a lo mejor escénicas o que no tiene hábito de trabajar con esto, para que se vayan metiendo en esta dinámica así de trabajo, y me ha gustado mucho. Yo creo que lo de cantar, actuar, tocar un instrumento... Unha actividade que fora en común para todas, claro, que nos gustara máis ou menos a todas. O proxecto pareceume, apasionante, porque é como revivir todo o que vivimos xa. Para mí fue unos momentos bastante alegres e emocionantes. Pois sentínme ben, porque a maioría xa casi todos os conocía, e como que nos conocera, que tamén é interesante conocer xente nova. Encontreime moi a gusto,
E, bueno, eu creo que destes proxectos que debía de haber máis proxectos hacia cara ás nosas edades que temos e todo eso. Si repetiría. Sin dudarlo, vamos.